pero recordo unha de Jesús, pois se non está aquí, estará mañá na rúa, porque se ten traballo, e dicíanme, claro, é moi bonito que eu vaya por aí e que quede campeón do descenso do Miño, do descenso do Sil, 18 veces, 20 veces, pero cando no mes de xaneiro teño que adestrar a 1 grado, a 2 grados de temperatura, ese é o problema. Entonces, o mérito a veces non está en que gane 20 veces o descenso do Sil en setembro, senón que adestre o día 5 ou 6 de xaneiro un Sil medio xeado. A mí eso é impresionante. Aquí creo que está Ricardo, que está Agustín, que está moita xente, está José, que están 365 días traballando por la é un mérito para mí extraordinario. Lóxicamente, os éxitos dos atletas, dos deportistas, ven os seus promotores, ven os adestradores, os entrenadores desde a base. Eu sei que, lóxicamente, os deportistas a veces teñen que voar. Por exemplo, Agustín está moi orgulloso dun